Si yo te bajara el sol, segurito te quemabas. El plato, el plato. Chiquilla linda, se te cuecen las habas, estás feliz porque voy a... Hola, hola, hola. Señoras, señores, son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato. Bueno, xa sabedes que somos o programa que busca a excelencia na televisión e a excelencia nas redes sociais. Así que seguídenos en @voltascoprato. Por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que veñen despois dunha fin de semana moi intensa. Sobre todo, unha delas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Ves que lle puxeron? Poñedelle a música outra vez a Begoña. A de... Non teñen nada mellor que facer esta xente da oficina. Mira, estaba dicindo que veñen as dúas persoas cunha fin de semana intensa, pero sobre todo unha. Porque Begoña estivo de matanza. Sí, sí. É que... Unha festa que me encanta. Sí? Sí, sí, encanta a matanza. É que tal? Mañá traigo chourizos. Faz chourizos mañá? Fago chourizos. Depende como te portas hoxe comigo, mañá tes chourizo ou non. Fijo que non vou ter, entón. Fijo, eu sei, eu sí. Tú sí, a ti... Vas dar a él, e a mí non. Eu gano todo ano. Bueno, e despois hai outra cousa tamén. Pasou outra cousa. Mais ben non pasou unha cousa esta fin de semana, Xulio Mato. Pois fe de ratas, Venga, españotas. pois veña. O venres dixen aquí que me facían o domingo día 9 valedor do caldo de Mourente, pero é o 9 de marzo, que son moi despistado. Non o 9 de febreiro. Non o 9 de febreiro. Non fuches hasta alo, entón, non hai excusa. Hai un mes para facer plans para ir o 9 de marzo a Mourente probar o caldo. Para non facer plans para jardar ese día. Eso é. Exactamente. Bueno, pois, agora sí, imos cociñar, a ver que nos trae. Chelo, de Sillera.
Son Chelo de Silleda. Quería ver como Julio fai as lentejas, porque eu fago a miña maneira, pero bueno, quería mellorar un pouquiño o plato. Eu rego unha cebola, un allo, zanahoria, un pimientiño, un tomate, añado chorizo e sabón, e despois boto as lentejas, e bueno, cozo todo. Salen moi ricas. Saludo a todo Silleda, e que me encanta Julio como traballa. Muller inteligente. Hola! Ai, Begoña! Baila moi ben. Dixo a convidada que lle gustaba moito como traballaba Xulio Manto. Porque é unha muller inteligente. Así que hoxe prevés unha ardua batalla para que Begoña gañe. No, eu teño unha derrota máis que feita. Sí. Home, xa quere ver a Xulio facendo lentejas. Pero Pois vou facer fabas. Eu vou facer lentejas. Xa está equilibrado. Sí, a ver o que pasa. Pois xa está equilibrado. Eso que non sei se vistes que na receita poñía encántalle Xulio. Sí, sí. Bueno, xe tocan... Gracias, Chelo. Tocan legumes a Xulio Manto, di que vai facer fabas. Claro, tamén son legumes. Pero ela de unha receita de lentellas. Claro, pero dixo que quere probar outra de garbanzos e de fabas. Vale. Entón vou facer unha de fabas con lagostinos e ameixas. Con lagostinos e ameixas. E encima máis cara. E de bote. Con gambós, perdón, non con Gambón de lagostinos, bote. con gambón. No, con faba de bote. Se vou dicir eu, gambón de bote. Con faba de conserva. Vale. Faba o natural. Bueno, pero para contrarrestar con esta trampa de receita que vai facer Xulio Mato, temos a pedazo tradicional de país receita que vai facer Begoña Vázquez. Sin marisco. E sin chourizo. E sin chourizo. Como? Pero con touciño entrefebrado. Casi non me sale. Tenreira e ovo. As mellores lentellas de Galicia sin chourizo. Pero, escoita, unhas lentellas sin chourizo... Non empeces porque non levas chourizo mañá. A ver, Tu queres chourizo ou non queres pero, chourizo? escoita, ti que... A ver, a cosa está clara. Queres chourizo sí, ou non? pero ti que vas a Porque botar non. mañán chourizo, non Oxe, lle como botas va- chourizo ás lentellas. Como van a estar as miñas lentellas? Espectaculares. Moi ben, allá tes chourizo. Señoras, señores, facemos legumes no voltas co prato, poñedes ao lume, Quedamos con Begoña Vázquez, veña. A ver, pero por que me pegas xa, para empezar? Eso foi unha caricia. Eso foi unha Si eso é caricia. pegarche... Eso foi unha caricia. Si, eso foi unha caricia. Mima, por non quero ter problemas contigo, Non, Bueno, lentellas que tes mendrellas con Begoña Vázquez, Vamos desmontar esta cara que estaba montada aquí. Había unha cariña aí. Había unha montada. cariña, sí. Non sei se se viu na casa, creo que sí. Pois mira, vamos a sofrir. O primeiro que vamos a facer é poñer isto a tono. Recordemos que estas lentellas van sen a alma dunhas lentellas, que é o chourizo. Tamén hai lentellas vegetais, hai lentellas de moitas maneiras, Sí, bueno, pero esos son lentellas sin as. Buah. Non? Levando o touciño xa ganamos moito. Pero mira, o peor de todo é que vou contar unha cousa. Antes de entrar ao programa, estivo 3/4 de hora dicindo con as lentellas sin chourizo non son as lentellas. Con as lentellas sin chourizo. Que lentellas son as se non levan chourizo? Pero ahora deféndelas. Mañá non catas un chourizo nin tolo. Pero para mañá non está o chourizo ainda. Non, o... Que dis? Home, fresco. Ah, fresco, Home, sí. Son unha maravilla. Vou facer unha zorza, casi. Xa, a zorza xa a fixe. Abrila e tamén. Ah, sí. Home, non. E que tal che quedou? Vas flipar. E non me trouxeras Unha zorza? zorza de porco celta que flipas. Sí. O de mañán sei que vai ser criminal, Criminal. Din por aí, Eu tamén Mañá veño mañá, contan as lendas que... vai ser unha... Un Creo que vai ser espectáculo. histórico. Un espectáculo. Un espectáculo histórico. Sí, sí. Sí, sí, nunca visto, Nunca visto, porque me inventei. Bueno, pois as lentellas de Begoña empezan como unhas lentellas tradicionais, non? Con Como as sofrito de lentellas, cebola, exactamente, allo sí. porro, cenoria... Mira, é moi importante saber facer ben unhas lentellas para mí. Vale. Vale. Por qué? Porque a mí é un dos platos que máis me gusta. Entonces é moi sinxelo. O primeiro que temos que facer é empezar con sofrito. Vamos pa dentro, Neste caso, carai. a min gustame moito de cebola, puerro e cenoria. Pero hai xente que lle bota pemento roxo, pemento verdad, verde, é ou che verdad. gustan vegetais, xa lle podes engadir pois tamén cabaciña, cabaza incluso, sabes? moito fumo aquí, Begoña. Admite moita cousa. Bueno, por baixámoslle un pouco. Non, eu digo para que se vexa na casa, eu Entonces, a min gustame moito con estas verduras, xa bota olor, vale? Isto xa bota olor. Pero bueno, isto despois tamén é... Pa gustos hai colores. Moi ben, moi ben. A xente da casa que nos chame é 664-483-419. Ese é o teléfono de voltas co prato que podes chamar para decir unhas lentellas en chourizo son lentellas, sí ou non. Abrimos o debate. Que pensan vostedes, Que di a xente da casa? Que di Galicia? Lentellas Chama- siguen sendo, porque siguen sendo lentellas o que hai no bote. Bueno, xa, pero o concepto que temos na cabeza de lentella. Entendes? Chamade ao voltas co prato e recordade que repartimos, como sempre, 50 euros de unha vez. E 50 doutra. Na televisión, Na televisión, dar legumes. o
Home, dar lentillas tamén fai Julio un pouco de fabas. Pero non temos que tirar hoxe por ti. Gracias, Begoña. Pero igual, eu creo que... Que está o peixe vendido. Está o peixe vendido, sí. Eu teño aquí todo... Eu vou intentar... Hai que confiar, Hai que non é? confiar, sí. Pero bueno, tamén hai que ser realistas tamén. Buah. Aí vai. Bueno, un pouco de sal para que sude un pouco máis a verdura. Ajá. Vale? E engadimos isto. Cando isto este ben sofritiño, vamos a engadir as lentellas. Ole. E vamos a sofreír tamén un pouco as lentellas. Ole. Vale, e a tenreira e un pouquiño o touciño entrefebrado. Moi ben, Como estás, Buah, Podemos topi. propoñer a Real Academia Galega palabra do ano. Pois tranquilamente, Touciño entrefebrado. Sí. E alfábega. E alfábega. Tamén. Que non sabíamos o que era hasta que viñamos para aquí. Bueno, vamos a deixar a Begoña que está empezando a picar xa creo que a tenreira, Vou non? picar a Mais o tenreira, touciño. sí. Vou baixar E isto un imos- pouco o lume. E imos con Xulio Mato a ver como van as súas fobas. Chiquilla linda, se te cocen las habas, estás feliz, Me. voy a darte lo que deseabas. ¿Qué? ¿Cómo van? A ver, ¿Cómo van? Esto xa había tempo que non claro, veíamos, é que estamos vendo un clásico de Xulio Mato. Aí están Esto vendo, xa señoras e había señores. tempo. Vamos a dar un aplauso a Xulio, que volve a estar machacando cabezas de lagostinos. Moi ben. E siguen olindo ben. Moi ben. E siguen olindo. Meses despois, Xulio Mato decidiu que tiña que volver ao Era o lagostino. día, era o día. Era o día. Era o día. Moi ben, Bueno, pues allo, aceite de oliva e, como non, cabezas de lagostinos. E mira, isto é sabor, sabor e sabor. Moi ben. E iso todo utilízalo para desglasar tamén. Claro, ahora vamos desglasar e unha vez que desglasemos, vamos a empezar a quitar daqui xa as cabezas porque xa temos todo o sabor na cebola. Ves como pintou no momento? Sí. Moi ben, Xulio. Pues vamos a ir quitando. Ostras. Vai quitar as cabezas porque, claro... As cabezas xa soltaron todo o xugo. Xa ten todo o as fun saborcillo. cortando, vale? Uf. Iso vale tamén así, para chuchar, non? Home, claro, que é chuchar. Iso... É o máis sabroso, din, as cabezas dos lagostinos. Home, non? claro, sí. O que máis sabor ten. E onde están os sulfitos? Exactamente, os sulfitos todos. Vale, despois tes unhas fabas que sempre Mira, dis que che gusta Fabas, de bote, mira, non as isto é unha conservas. receita express, vale? Vale. Non hai que poñer a fava a remollo de víspera, Vale, e non hai que facer nada máis que facer un bo refrito e un bo caldo. perfecto. Con estas cabezas, o que podíamos facer agora é botalas un poquinho de caldo de peixe e trituralas, que é o que fixen eu, e por eso temos aí, agora che vou enseñar, este caldo. Guau. Mira, este caldo é produto das cabezas, vale? Está o público revolucionado, Cara, que ainda por riba ten a mitad de silleda, aí, Xulio, entón, Sí, claro. foi unha grata sorpresa, que non sabía que viñades, Ten aí a mitad. Aplausos. Que a ver, Pois silleda é pa cañiza tamén. que levante a mão a xente que é de Silleda, aquí deste lado do público. A ver se podemos ver toda a xente que hai, porque hai moitísima xente, Para outro lado. Ana de Chapa, aí está. Non podía estar, vamos a dar, Ana, sí. Ana, sí. Que para lá tamén temos público, están os de Silleda, despois veremos os de Silleda que están ali tamén do outro. Aí está, levantada a mão os de Silleda, aí está. Mira, fixadevos canta xente temos hoxe no público, sí. Si non enseño a xente de Silleda, Ana de Chapa enfadas. No, o reventan te salir, Sí. Porque se dá que señala. Bueno, mira, Espera, que creo que temos que chamar a convidada que tamén é de Silleda. home claro. Así que recibimos cun fortísimo aplauso a Chelo de Silleda. Un aplauso para ela. Hola, Chelo, arrímate aquí, por favor. Bien, perfecto. Que tal, Julio? Que? Con Xulio Mato, mira, nunca saudamos a xente así tal, non sei que saudamos, pero sin os dos bicos, pero como esta muller é de Silleda, Me encanta. como esta muller é de Silleda, E que fixeches? Cociches mira. esas... sí. Machaquei as cabezas As aquí, cabezas. aceite con allo, e agora Sí. botelle cebola e pemento verde. Agora vamos a botar un tomate relado tamén. Ah. Vale? Para axudar a cocción Sí. e que se nos levante todo isto que está empezando, que quera. ole. E as fabas que son de... As fabas son de conserva, son de bote. Ah, bueno. Vale? Porque isto é unha receta express. Sí, Isto é sí. para Ten boa pinta. salir nun apuro. Ten boa pinta. Chelo, Que? eu vouche pedir unha cousa. Pon a mão no corazón, por favor. Pon a mão no corazón. Aí está. Chelo de Silleda. Aí está, Chelo de Silleda. Prometo, repite comigo, prometo... Cero de Silleda, prometo ser... Aí está. Ser... Que? Neutral. Vale. Moi ben, un aplauso. Prometo ser neutral, aínda que Xulio Mato A que o Xulio Mato... me guste moito. Me gusta moito. E sexe de Silleda. Esa é esa de Silleda. Perfecto, un aplauso para Chelo. Un aplauso. Pero Begoña tamén non é. Vale. Moi ben. Nada que Di bo. que sí. Pois,
Xulio está preparando xa os lagostinos que vai incluir nas súas favas. Sí. Bueno, son gambós neste caso. Sí, sí, Gambós neste caso, Estoy perdón. quitando así a tripa que... Mira, hasta lle quitas la tripa e Claro, todo para que non por riba. apareza aí, que senón despois ás veces esa terra que atopamos, Claro, perfecto. Faime gracia, chelo. Ai, mira, hasta lle quita a tripa e todo. Que ben está facendo Xulio Mato. Claro, mira que ben o fago. Vamos ver que ben o fai, Begoña. Veña, vai, chelo. Begoña fai no moi ben tamén. Arrímate aí, arrímate. Que recibeu un premio hai pouco aínda, que non o leva calquera, Aquí estar ben, aquí estar ben. Ti estás, Vai, Begoña. moitas gracias. Ti estás facendo as lentejas. Eu fago as lentejas. O que tú querías eu voucho facer, Eu que me quería- pero sin chourizo. Sin chourizo, Sin bueno, chourizo. pois eu vou yo tamén. Eu tamén, pero Sí. estou castigada hoxe. Bueno, pois vale. Estou castigada Vale. porque mañá traigo unha fantasía de chourizos. Vale. Pero mañá non fai os podo. chourizos na casa. Ay, bueno, Non, sí. claro. Pero me encanta como cociña. O que fixen un pouquiño un refrito, Sí. moi sinxelo, depois Sí. botelle un pouquiño de tociño entrefebrado, Ah, claro. e máis tenreira. Dalle máis grasiña. Botache allo porro tamén. Botelle allo porro que e un pouquiño, eu a mí tamén gustou lle boto. moito. Que zanahoria coallo porro encanta. sí, sí. E un pouquiño de cebola. Sí. E agora o que vamos facer é sofreír tamén Sí. as lentellas. As propias lentellas. Claro. Aí. Claro. E pois teño un caldo de tenreira Sí, moi que lle vou ben. facer Ajá, para facer moi unhas lentellas tradicionales. Sí, sí. Eu así, cando está na media cocción e un Ah. pouquiño máis para arriba, Sí, porque botolle lle fai- unhos dediños de patata que fai máis cortado así gordiñas. sin sabes? acabar de cortar, Sí. que lle vai máis. Este quere corta. chourizos mañá, pero nos vai levar. Por qué? Porque non, porque te estaba eses ollos que estabas mirando. Xa. Dixen eu, Pois ten boa pinta. Por qué? pasa Pero que- si eu quero che ben. sí, a veces. Quédate polo chorizo. Bueno. Entonces Pero nada. Aquí tedes un tempo récord para cociñar que non é igual que... Bueno, chelo, que... Boa falta nos facía 5 minutos máis. Que aspecto che teñen as lentellas Ai, de moi Begoña? ben, moi ben, moi Sí. ben, moi ben. Sí. Vas ter Vas unha estar- difícil decisión, Penso que sí, penso que sí. Veremos a ver por onde arranco, porque todo está bo, A non? pesar de que Xulio sexa o teu favo, Sí, sí? sí. Vas Sí, vou ser neutral. intentar ser neutral? Se probo, a ver... Bueno, o que eu tamén non entendería, Non pasa nada, que eu Ahora, tamén non entendería. despois cando marche dicía, xa sabía eu, porque estaba aí con Xulio, porque... Bueno, Creo que vai ser neutral, Xa, menuda Sí, fama, sí, menuda seguro, fama. seguro. Begoña, que va, eu que fas prometí caso. ser neutral, o sea va? que non hai problema. Bueno, creo que Xulio Pero quere mostrarnos algo A antes ver. de sentarte na zona do público. Sí, moi ben, donde ti Porque queiras. Xulio vai a tope. Sí. Hoxe. Tope. Xulio quere gañar Sí. polo civil ou polo criminal, sabes? El quere con Hombre, todas as da lei. Pero Con as Eu se gaño caretiñas ten que aí ser fixeron... todos os da Claro, lei. mira que ven a recente. Sí, sí, Mira, mira. sí. Eu, se gano, ten que ser Claro. merecido. E vanlle Se non, botar non vale. almejas tamén. E vamos, mira, Claro, agora vou vai facer aquí estar un moi- refritiño Sí. de allo, aceite, gambón e ameixa. Ole. Entón, eso que despois Claro. vai ir aquí. Ole. Perfecto, Agora tan pronto teño un poquinho máis o refrito que cociñe un pouco máis, xa vai pa aquí a fava, perfecto. e despois xa vamos botando caldo, xa vamos rematando a... Vaya refritiño que fixo Xulio, Todo un chef. Vaya refritiño. Bueno, Sí, Chelo, señor. Donde ti digas. hai algunha que ti digas que así vendo a dis, ai, pois mira, tamén mellor pinta esta ou esta ou... Home, esta é máis completa un pouquiño, non polos ingredientes, é pola forma. Ah, Pero no, a palabra completa quedoulle ben pa taparse así quedoulle ben. Para ir empezando a... Sí, sí, vai ir empezando a tantear. A outra leva tenreira touciño, Sí, sí, sí. Pero non sí. leva chourizo. Correcto, Claro, leva chorizo, correcto. pero cuidado, con tociño entrefervado, Xa outra vez. Este parece unhas faves con almejas, pero moito máis completo. Correcto, moito máis Mas ben. eso. Chelo, vouche pedir que vayas á zona de sofridos, que te sentes ali e Donde despois ti chamamos. digas. Aí ao lado desa señora. perfecto, Vale, veña, un perfecto. aplauso para Chelo, que está connosco na Volta Escoprata de Televisión de Galicia. Bueno, hoxe temos legumes nas nosas cociñas, pero sabedes canto levamos a voltas con elas? Pois uns 12.000 anos. 12.000, Polo visto, cando xurdiu a agricultura, legumes e cereais foron do primeiro que sementamos. E vese ás claras que se nos deu bastante ben. Aquelas primeiras lentellas, garabanzos ou fabas convertéronse nun alimento fundamental na nosa dieta. E despois de miles de anos, a cousa pois segue igual. Agora mesmo hai unhas 20 especies de legumes que se cultivan a gran escala e moitas delas nin sabemos que son legumes. Os cacahuetes, por exemplo, ou a alfalfa. Hoxe sei que é o Día Mundial do Legume, pero calquera día é axeitado para celebrar este alimento que tanto nos presta. E ollo, que tamén é importante para a rotación dos cultivos e a alimentación dos nosos animais. Así que xa sabedes, dos legumes todo é ben. Probade as propostas de Xulio e Begoña, xa nos contaredes en @voltascoprato. O normal é ter unha favorita, como lle pasa hoxe á nosa convidada, con este daqui. Este. Vas de favorito hoxe, Isto é como no fútbol, O no deporte centino, que si vas moi de favorito, ¡pa! Pum, é bastante probable, ademais. Pero... Que non é favoritismo, somos veciños, entón é normal. Ven aquí, apostar primeiro ven aquí, por vecino. cociña. Piso un chilleta. ¿Qué?
Estás un piso en sillera. Vai comprar un piso en sillera, dixo. Sí, esta últimamente está moi de comprar, Está, sí, ten. Esta vai cos cartos por diante. Sí, vai che boa, sí. Bueno, Sí, home, sí. Oye, Xulio, vamos coa pregunta de concurso. Caralle lume. A ver si sabes, por favor, a ver si a tope, sabes ti a pregunta de concurso de Xulio Mato. Que mariscos utiliza don Xulio Mato para as súas legumes? Ameixas e gambóns. moi ben, Begoña. Ameixas e 50 gambóns. 50 euros. Véñame ben. 664-488-349 chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo e recordade que podedes chamar para decir lentellas con chourizo ou sen chorizo. Sí, agora estou aquí porque non teño que picar o chourizo. Claro. Xa terminei, eu xa terminei. este Agora era- lentellas xa se fan solas. Este era o tempo do chourizo, non? Pero o tempo de chourizo, sí. Xa estou Pues aquí ahora o tempo tocando vos o nabo, vos. Bueno, por moi ben. Por moi ben. Falta aquí un pouco de Julius, aceite. Julius, vamos a facer así un repaso de todos os ingredientes, porque Mira. claro, isto, Moi sinxelo. como dixo a convidada, leva moitas cousas. Isto é moi completo. Isto Moi viste moito. Como dixo ela, moi completo. Por Moi non decir completo. favorito, dixo moi completo. No, porque é moi completo, ademais. Mira, empecé co sofrito. Correcto. Allo, cebola e pimento verde. Ti que faz, non Vale. me xudes indo por riba. As cabezas... Eu non as podo ver unha cabezas- sartén que se me queime. Da No, igual de quen no, sea. de momento non se queima. As Bueno, cabezas de pero langostinos, vale? Ajá, machucáchelas, ben? Machucámolas, sacámolas e despois o que fixemos nese refrito, mollar xa con un poquinho de caldo Ole. e botar as fabas, que ahora xa están aquí. Mira, E ahora, mira as fabas. Isto ten que empezar a correr. Ten boa pinta, non? Sí, sí, a verdade que sí, A faba é boa, conserva, pero as conservas non ten No, que ser peores, a min flipame eso, que... Movela sempre con cuidado para que non rompan, vale? É verdade, que xa o dixeche algunha que outra vez. Está- Adiós. xa está Ah, no. cocida. No, no. Hola. É por se acaso se me pagaban. Vale, mira, ahora neste aceite que temos aquí libre de allo... Vas facer un Pero non me panciño, movas o non? allo. Sí, Aí vai. vamos a marcar un panciño Ajá. Ole. que vai ser Moi para ben. acompañar despois, para darlle un poquinho de sabor. Como ves, Begoña? Iso bastante ben. Sí, Sí, veste... aí vai. Eu xa o vexo todo perdido. Queres coller ti o teléfono? A ver, Colle o teléfono. Mercedes, boas tardes. Buenas tardes. Dende o Rosal. Sí, desde Rosal. Hola, hola Mercedes. Hola. Gustan os Dime. legumes, Mercedes? Sí, moito. Me gustan. Millor lentellas ou fabas? Pois, as dúas cousas, pero máis a fabas. Moi ben, Mercedes, Eu moi faba ben. pouca. No, tía... Eu faba pouca. Porque a Begoña non lle gusta a faba. Espera, Mercedes, é que és máis de Begoña ou de Xulio? Bueno, dos dous, dous son moi bueno. Así me gusta. Moitas dous, gracias. Mano, dos dous, dixo, moi ben, moi ben. Os dous, por dous. Pois é coller, porque ti as fabas sí que non che gustan moito, non, Bego? Non é o... Non lle gustan nada. O que máis che gusta do mundo, non? No, no. Non, mira que cara lle pon. Poñe, peor cara que o fíjado, eh? Non pasa nada. A ver. Bueno, non che pode gustar nada, isto é A ver, todo, non che pode Begoña, é gustar así. toda a vida. Bueno, Mercedes, por 50 euriños, quero que nos contes que dous mariscos utiliza Xulio para as súas faviñas. Ameixas e jambón. Moi ben, aí está, 50 euriños que marchan. Para o Rosal. Muchas gracias. Nada, Mercedes, un bico moi grande, gracias por chamar. E Vale. para vos igual. Veña, chao, Mercedes. Hasta loguiño, Venga. chao, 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 chao. Chao, chao. Marchoume Begoña, creo que teño que ir con ela. Sí, pero mira, o pan xa que xa está, xa o vou sacar, Vale, vale? valo sacar. Eu sácome daqui. Moi ben. Veña. Hola, Bego. Botax Hola. pataca, vinte botando pataca. Sí, Viña- sí, xa está. Mira, na mitad da Buah. cocción, ahora pataquiña, vou baixar o lume, para que vayan despaciño, despaciño. É que, ademais, esta semana volve chover, volve facer frío, Home, e ter unhas lentelliñas así, verdad? eu sempre digo que nas escolas de hostelería o primeiro que tens que aprender a facer é unha tortilla de patatas e unhas lentejas. Porque sí. Porque sí. o primeiro que tens que Completamente de acordo. aprender a facer é o tradicional. Porque se fas unhas lentellas e unha tortilla, xa sabes cociñar. Xa podes montar cualquier cousa, Cando ven unha tortilla Claro, un sitio de bocatas de tortilla. ou de tortilla sola, de pincho, non ten por que ser un bocadillo. Claro, é que... Claro, se fas ben unhas lentellas, xa Se sabes, faz de ben as sofritos, de lentellas, guisos, claro, exactamente. De caldo. É importante, é importante. do chup-chup, do importante, non? Claro, o primeiro non hai innovación sin tradición. É certo. Non sei que fai, Xulio, que lle está saltando eso. Mira, Estou botando lagostinos e as ameixas. Mire pa aí, mire que feira está montando. Isto é unha alegría. no, hoxe gastaronse pasta, Está montando unha feira aí. O meu foi máis barato. Sí, sí. Pero Escoit- pa mañá tiveron que matar un porco, Escoitade, no. Xulio ten ameixas, ten os gambóns, pero ti tes uns ovos de codorniz. Eu teño uns ovos de codorniz a ver se fago algo con isto. Mira, pa aí. Van a facer agora, tan pequeninos. É lo como queres, que os faga despois. Aí vai que non baixa. Non, eu pensei que os ibas botar a cocer ou algo, dixen. No, mira, o ovo de paspallás, triscas así un chisquiño, Ah, vale, quitas ya a cabeciña, levantas, así, levantas un pouco,
E xa baixa el solo. Aí Vale, vai. vale, que temos que abrir outro porque se vamos. ten que... Para, que non, que se ve non se ve na casa. Claro, así. pero teño que apartalo do lume, que son... Vale, que son un Abre cozo. outro para que se vexa ben na casa. Aí, Solo lle quitas a cabeciña, non? e así a cabeciña, abrímolo así e por vaciámolo. Pero xa co apartado do lume. Podes abrir outro. Sí, A ver. aí vamos. Espera, vamos ver, espera, a ver. Aí. Despaciño. Aí. Aí vai. Mira. Aí. Hola. Isto é unha delicatessen. É fora do lume, é importante, non? Sí, porque se está moi quente, non ves, este xa se está coallando demais. Sí. Porque hai que sacalo. Pois veña. Se tuvera unha persona... Este un ton que Pero va... estás tú aquí. Pero escoita. Este un ton despois, cando te rematadas as lentellas, bótalo por riba, non? Home, claro. Cimbres, yo, como dixo Julio. Hombre, queda... Cimbres yo así por riba. Isto é unha maravilla. Alá. Home, se ter ovos de galiña tamén, pero bueno. Valenche. E se de vez en cuando onde pas pallar non está nada mal. Ostras, que ben, Bueno, por veña, imos falar co público da Voltas co Prato, imos con Chelo, de Silleda. Vamos para lá. Un aplauso para Chelo. Veña, dale un aplauso a Chelo. A ver, Os huevos de codorniz, bueno, ¿Qué? ben, A ti gusta o juego de paspallado, non? Sí. Eso en ton, claro, xa lle dá un punto máis. Claro, porque senón as lentejas así as solas era pouco para comparar con... para competir con Julio. Mira, estamos vendo aí as dúas receitas e aínda que xa sabemos que a ti a de Xulio dache moito a idea. Sí. Home, unhas lentellas con mar de Begoña, que Sí, ademais sí. ao día seguinte sempre están máis boas. Están boas, sí. Claro. Eu non sei, non sei. Bueno, pois a ver que decidimos. Non- Chelo, Ti que- vouche cumplir unha petición. Vale. Queres ir donde Xulio? Sí. Pois vamos donde Xulio, veña. Un aplauso para Chelo de Silleda, vamos. Ponte aí do seu lado, a súa esquerda. Aquí, pégate aí. Xulio ten aquí unha delicateza. Como Mira ves? pa aí. Unha delicateza. Buah, ten Guapita, un verdad? aspecto, Sí, Xulio. señor. Vamos a empratar xa. Sí, señor. Aquí un Moi veciño. Moi ben. A min que me encantan as favas con almejas, pero isto... Ah, pois a ver se che gusta. Ai, Begoña. Se che gusta. Eu xa che dixo o que pasaba. Así. Begoña, cos hueviños de codorniz... A ver. Tamén tuvo un punto, Estar así, Espectacular, un poquinho eso. máis da mesa, que che gustan as Espectacular, ameixas. E ahora colocamos encima un poquinho de pan. Hombre, un picatostes aí... Temos aí. Ole. E o resto Ole. van pa aquí. Espectacular. Ole. Imos ver o de Begoña, veña. Sí, Vente señor. por aquí. Arrímate a Begoña Os ahora. hueviños... Aquí está, Aí van. Sí, moi ben. Mira, Ahora vamos a os poñer ovos de paspallás que un chulo. pouquiño dos oviños. Pero bueno, nunca o imaginaría así encima da Que receta. espectáculo. Pero que espectáculo, que no. Esto Tenreira, queda de touciño maravilla. entrefebrado, ovos de paspallás, lentellas premium, que temos hoxe no Voltas co Bueno, Prato. pero esta é unha Mira, un chef. chisquiño de É sal. normal, unha persona Sin normal chorizo. da casa. Sin chourizo. E agora sí vamos a dar un aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato porque son uns cracks, Son moi bons, dámoslle un aplauso aos dous porque o merecen. Veña, vamos probar. Bueno, Vamos probar. a ver, onde me Ei, que pones? casi se me agarran, Ponte aí para probar, Julius. Déxeme un alquiño aquí. Perdón. Onde? E imos coa pregunta de concurso. Atención. De que son os ovos que frite Begoña? Paspallás. Moi ben. Paspallar, de que son os ovos que frite Begoña? Paspallás. 664 4834 19. Podes ir probando, Chelo, cando queres as dúas receitas. non me quero queimar. 664 4834 19. Chamade a Voltas co Prato porque a resposta que buscamos é... Ovos de paspallás. Como? Ovos de paspallás. Moi ben. Destes. Ai, Chelo de Silleda. Como a Xulio Mato está probando as lentellas de Begoña. Di que están moi ricas. Pero Agora vou por aquí. Chelo é de Silleda. Home, a ver. Bueno, que non me tamén. parece mal a ningún, No. Non, non. Eu Tío, que máis che gusta? Eu non sei. Metederme nun apuro. Si a xente da casa votaría a un veciño ou votaría fora a un veciño. Que pode ser veciña, A ver se vou comprar Tamén, peso, pode ser, é verdad. Unha finca. Eres de Silleda, queres que che compre unha casa? Chamada Begoña. Imos a Pontedeva, Ser, que tal? Boa tarde. Bueno. Hola, buenas. Que tal, como estás? Estamos moi ben, estamos por aquí sentados a mirar como papadas aí. Nós ainda non estamos comendo, pero comeremos, Ser, comeremos. Veña, Bueno, contame por 50 euriños de que son os ovos que frite Begoña. de paspallás. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Pontedeva. Moi ben. Gracias, hombre. Oiche, Ser, as lentellas con chourizo ou sen chourizo?
Hostia, No, es que está bueno, Está claro. están de puta madre. Ahora para este tiempo. Pero con chourizo ou sen chourizo? Con chourizo. Vale. Bueno, a ser un bico enorme, gracias por chamar, vale? Alá, chao, Veña, chao. Aleviño, chao. Chao. E a xente está o vendo na casa, isto vai estar no Instagram, é que sei que hai moita xente agora dicindo ai, as lentellas de Begoña, ai, as fabas de Xuli, bueno, as fabas de Xuli, Van estar no noso Instagram, así que xa sabedes que están aí sempre penduradas as nosas receitas. Agora sí, Chelo de Sillida, despois de probar, ai, a cara de Chelo, Ahora sí que é unha pena. Chelo, espera. Están os dous vos, Despois de probar, todo moi rico, moi abundante, pero Está abundante. quen gaña unha voltas co prato do día de hoxe? Bueno, pois hoxe gana Xulio Mato. ¡Don Xulio Mato! Aí está! Non porque sea de Silleda, sino Pero foi así, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega, de todos os xeitos, xa saben que nas nosas redes sociais teñen sempre subidas todas as receitas, así que compartan o que queiran. Sigan na galega, estamos aquí. Chao.